Benvidos a Orixe e Calidade. Nos vindeiros 25 minutos levaremos ata as súas casas toda a actualidade que nos deixou o sector vitivinícola esta semana. Como sempre, arrancaremos con noso repaso do estado do campo, co viñedo en plena floración. Imos coa cabeceira e comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As precipitacións e as altas temperaturas son os mellores aliados do mildeu, non así dos viticultores que se están empregando a fondo para evitar esta infección nos seus viñedos, que agora están en plena floración. Esta semana falamos co técnico de campo Eduardo Padín. Nestes momentos nos atopamos no que é inicio do proceso de floración, vale, da vide. Estamos nun momento crítico, as condicións meteorolóxicas reinantes con anterioridade están favorecendo moito a aparición de novas infeccións provocadas polo mildio principalmente. Estas manchas están activas, fixades por aquí, esta coloración blanca está indicando que o fungo comeza a esporular, e por outro lado temos aquí unha mancha antigua que durante o tratamento fitosanitario o tratamento fitosanitario controlou a enfermedade e impediu a esporulación. Isto dentro do viñedo ten que ser algo normal, isto nos está dicindo que o fungo se está reproducindo, que se está dispersando por efecto do vento, que se está depositando nesas follas e que con agua líquida en nocturnidade a espora ten capacidade de volver a contaminar. Entonces, isto nos ten que chamar un poquinho a atención de que temos a enfermedade en riba do cultivo e que debemos de estar un poquinho atentos para evitar que esas esporas que poden contaminar non provoquen daños importantes na nosa plantación. O que se debe de facer é seguir mantendo o mesmo criterio de tratamento. Eu non recomendo a aquela xente que este nun tratamento que este funcionando e o que máis ou menos lle manteña o viñedo unhas condicións óptimas, andar cambiando de tratamentos, salvo que realmente teñamos un problema e que o produto que estemos aplicando non funcione, o podemos reforzar con algunha sustancia activa adicional se non cambiamos de tratamento. Pero sí que é ben certo que o máis importante é acortar, digamos, os plazos
a xente está moi acostumbrada un pouco a tratar de 15 en 15 días, moito a agricultura que hai aquí non é título principal, sino a tempo parcial, entón intentamos coordinar un poquinho os tratamentos co tempo libre que ten a xente. E eu o que lle recomendo é, primeiro, acortar os tratamentos nun intervalo de 10, 12 días, 13 días, en función do estado que teñamos, non deixar aí máis alá deses 13 días, senón coas condicións meteorolóxicas podemos encontrarnos con algún problema. E logo a xente que se ten que empezar a acostumbrar, parece que ver manchas de mildio na viña pois é algo tremendo, temos que aprender a convivir coa enfermedade. O nivel de plantacións, de ocupación da viticultura no Val do Salnés é importantísima, é probable, de feito é probable que as enfermedades se volvan endémicas e a veces en moitas ocasións difíciles de controlar. A climatoloxía, digamos, é quen realmente vai manter a raya o que é a proliferación do fungo. Si que é ben certo tamén, por outro lado, que os tratamentos todos son efectivos sempre cando as condicións meteorolóxicas, pois en certo modo, non sean moi favorecedoras. Con condicións meteorolóxicas malas, pois controlar este tipo de enfermedad a veces pode ser complicado, a xente un pouco se desespera. E o que, volvo a repetir, recomendo, non caer na desesperación, o mildio vai aparecer, o mildio se ten que ver, é imposible chegar a todas as partes da planta con ese tratamento fitosanitario. A mobilidade dos tratamentos dentro da propia planta, aínda que sexan sistémicos, a veces non é como nos pensamos, ter cobertura en todas as zonas é bastante complexo, nas esquinas, pois en zonas que quedan un pouco máis tapadas por presencia de outro tipo de arbolado que haxe dentro da parcela, entonces manter o calendario de tratamentos nese intervalo, alternar sustancias, materias activas, e logo, en certo modo, aprender a convivir coa enfermedade e manter ese nivel de infestación no mínimo posible, pero bueno, fora diso non debería de plantexar maior problema. Esperar que as condicións meteorolóxicas cambien, que deixe de chover, que sobre todo que deixe de chover de noite, que a viña este mollada de noite, que o que favorece moitísimo a esporulación do fungo. Si en algún momento hai xente que ten as viñas nunhas condicións así un pouco pois problemáticas, sempre lle recomendo a xente dar os primeiros os tratamentos sempre pola mañá e non esperar á noite. Si os damos a primeira hora da mañá en condicións óptimas, o sea que a viña este seca, pois collemos o fungo nos primeiros estadios de penetración dentro da planta e os tratamentos a veces funcionan moitísimo mellor. Tamén se empeza a ver así algún glomérulo de polilla, esas agrupacións de flores dentro dos racimos, pero bueno, digamos, é a primeira generación, é o que lle recomendo a xente, que non vale a pena de dar tratamentos insecticidas, en certo modo, moitas veces absurdos para controlar este tipo de plagas, que sí que teremos que controlar unha vez que o racimo este cuajado, antes do peche do racimo, con esas segundas generacións, para o cual a colocación de trampas para determinar curvas de vuelo, saber cando realmente é o momento óptimo de aplicar o tratamento, pois se debe facer. Pero fora diso a viña non plantexa moito máis problema. Si que é interesante, pois, por exemplo, controlar a vegetación que hai debaixo dos viñedos, desde o punto de vista de que non consuman esa agua que logo lle vai facer falta á planta, e ao mesmo tempo que non se iba un reservorio para as esporas. Para controlar o que é a vegetación que nace debaixo das parras, debaixo dos xarxóns, pois temos as dúas opcións, tres opcións, que é o tratamento herbicida, o desbroce, ven con unha desbrozadora de cadenas ou de cuchillas, ou o fresado. O abuso de herbicidas eu non o recomendo, é outra ferramenta máis, sobre todo para tratar aquelas zonas aledañas ao pé da cepa, que a veces, pois, digamos, con outra maquinaria podemos dañala. Eses daños, ao final, a planta termina pagándose a largo plazo, ou a veces a corto plazo, se o daño é moi importante. Entón, o herbicida limitaría aquela xente que o quere dar, non son moi partidario del, pero bueno, que dentro da estrategia de cultivo de cada persona é outra ferramenta máis, eu polo menos o limitaría pegado, digamos, o que é o corpo principal das cepas. Logo temos a outra opción, que utilizar a desbrozadora de cadenas ou desbrozadora de cuchillas. Independientemente, unha outra calidade do corte sempre vai ser mellor cos de cuchillas, si que son un pouco máis, digamos, máis sensibles á aparición de pedras, á aparición de outro tipo de material na viña que pode dañalas. Temos as desbrozadoras de martillos, que entonces fan xa un traballo planchado, pero son moitísimo máis lentas, encarece, se a maquinaria non é nosa, temos que subcontratarlo, encarecería moito máis. E logo hai a outra opción, pois, de fresar.
A mí a xente me preguntaba, podo fresar iso, mentre o laboreo se un laboreo superficial, sí que ben certo que vas tardar moito máis tempo en que a terra se volva, digamos, a reinfestar de malas ervas. Entonces, calquera das tres opcións son boas, lle deixo a cada un que escolla, pois digamos, a que sea máis accesible nese momento e simplemente controlar a vegetación, non deixar que a erva, digamos, chegue á viña. Bueno, outro dos labores que neste momento sí que se deben de facer, pois é todos aqueles labores que por efecto do vento pois están soltos, antes de que estes labores se rompan no punto de inserción sobre a madeira bella e perdamos, digamos, a frutificación que portan, pois deberíamos de intentar reconducilo sempre dentro do sistema de condución, do alambrado. A veces non fai falta atalo, simplemente bordealos, e outras veces, aquí, por exemplo, xa rompemos este labor, pero se non se pode engarzar sobre o propio alambre, unha das cousas que poderíamos facer, pois darlle un atillo con un macarrón, con unha cinta, con calquera cousa. Labores que moitas veces tamén se han soltado, pois porque os atillos, polo motivo que sea, por traballo do vento ou mal atado, moitísimas veces as prisas de facer o labor de atado, pois os labores non quedan como deberían de quedar, pois o que se debe de facer, pois darlle un pequeno repaso e atar eses labores a fin de non perder a cosecha que portan. Hai algunha persona que xa empeza a facer algún traballo, como é o desnietado, o desfollado, quere decir, eliminar todas aquelas follas e aqueles brotes que están pegados aos racimos. É unha labor, a min a estas alturas, un pouco precoz, pero que pode ser interesante a fin de que os tratamentos fitosanitarios que estemos aplicando sobre os racimos, sobre as uvas, pois cheguen na súa totalidade a protexer o racimo. Entonces, a veces o desnietar e o eliminar esas follas pegados no racimo, pois pode ser interesante. É unha labor que eu solo deixala para un pouquiño máis adiante, unha vez que o fruto está logrado, o cuajado xa se produjo e a uva é tamaño guisante, é cando se sole facer ese tipo de traballos, pero bueno, que se pode facer agora tamén perfectamente a fin de favorecer a ventilación, a aireación e os tratamentos fitosanitarios. O estado da viña hai un bon nacemento de viño, eu auguro que se isto siga así pode ser outra boa cosecha. Hai viñas que estaban un pouco decaídas, amarillentas, por cambios bruscos de temperatura empezan a reverdecer agora e fora diso non plantexo ningún outro problema. E logo tamén un chamamento un pouco a todos os usuarios de produtos fitosanitarios que en función do produto que estemos utilizando que temos que empezar a respetar presencia de casas, presencia de fontes e de cursos de agua, que todos os produtos fitosanitarios en algún momento, dependendo da sustancia activa que ten, pois nos están indicando que hai que manter esa franxa de protección, que pode ser de 30, de 5, de 10 metros frente a masas de agua, frente a fontes. É moi importante cando haxa viviendas pegadas, o sea, se convivimos un pouquiño entre todos e intentamos facer unha viticultura moito máis sostenible, pois isto pode ser unha actividade interesante no Val do Salnés. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Nova liña autonómica de axudas para a reestruturación e reconversión dos viñedos. A convocatoria abriuse este luns tras a súa publicación no DOGA e conta cunha dotación de 1,7 millóns de euros. Van dirixidas aos viticultores, as explotacións en sí son 1,7 millóns de euros para o ano 2016-2017 e o obxectivo, tal e como vos viñan dicindo, é, por un lado, variedade, por outro lado, xenéticamente seguir preservando pois o mellor, como podemos ver nesta vide, non? Que me din que podo dicir e presumir de estar pois nunha das máis antigas, as que puidera visitar en todo Galicia. Co cal esa é a liña que impulsamos, é a liña que damos a coñecer no día de hoxe, que foi aprobada no Consello da Xunta. A Consellería de Medio Rural fixo este anuncio durante unha visita aos viñedos de Gerardo Méndez no Concello de Meaño. Ángeles Vázquez destacou a importancia destes fondos, dirixidos a acadar unha óptima ordenación do potencial
potencial vitícola e para mellorar a competitividade do sector. Vemos que temos que seguir avanzando en distintos ámbitos nun mundo que é totalmente globalizado, competitivo, e aínda que avanzamos moito, pois a administración ten que estar aí o carón impulsando e axudando, xa que despois hai unha labor fundamental que xa están facendo os viticultores, os adegueiros, as DEOs e os concellos. A axuda está cofinanciada na súa totalidade polo Fondo Europeo Agrícola de Garantía. Xa no período 2000-2015 beneficiáronse destas axudas un total de 9.300 viticultores e a superficie afectada foi de máis de 4.000 hectáreas. Destináronse 60,6 millóns de euros. Esta mañá, dous catadores da prestixiosa Guía Peñín visitaron a sede do Consello Regulador en Pontevedra. Ali cataron 250 referencias de outros tantos viños da DO Rías Baixas, que van formar parte da edición desta guía do 2017. Os catadores da Guía Peñín están de viaxe por España para dar forma á súa edición do vindeiro ano. Hoxe fixeron parada en Pontevedra para catar aqueles viños da denominación de orixe Rías Baixas que se incluirán na guía do 2017. Habrá cerca de un total de 250 o alguna más referencias, y lo que hacemos es ir evaluando la calidad de estos vinos. La gran mayoría son vinos que entrarán a formar parte de los lineales en los supermercados el próximo año, o algunos que ya están a la venta actualmente, y vamos puntuando y analizando la calidad de la cosecha y de los diferentes vinos que se presentan. Na guía, o usuario descobre os detalles dos caldos, zonas de produción, clima, variedade, unha descripción profunda de cada viño e outros datos como o seu grau alcohólico ou a relación calidade-prezo. Apuntamos de 50 a 100, entonces lo primero que hacemos es servir el vino, ¿vale? Miramos el color, valoramos el color, luego pasaríamos a la fase olfativa, en la que valoramos los aromas primarios, secundarios, terciarios si los tuviese, sobre todo los primarios, porque principalmente aquí son aromas primarios, son los aromas que vienen de la fruta, de la misma variedad, del suelo, del clima, es decir, intrínsecos de la zona, es decir, muy interesantes para representar la variedad. Y después ya lo pasaríamos a boca, en el que valoramos pues que haya un equilibrio. Sobre todo lo que decía Javier es importante, que esa glicerina esté equilibrada con esa acidez y que el peso por boca pues sea un vino que tenga un peso por boca, que no sea corto, sino que sea largo y que al fin y al cabo todo esté equilibrado y sea más o menos interesante o diferente o bueno o malo. Para estes expertos, a anada 2015 dos Rías Baixas supera amplamente a de 2014. Viños con máis estrutura e máis equilibrados son os que se están a topar entre as 250 mostras que se someten ao seu criterio. Lo que hemos catado hasta ahora de 2015, que han sido ya unas cuantas referencias, para nosotros ha sido una buena cosecha. Es una cosecha con madurez, en una zona que la madurez puede ser es un rasgo positivo, porque tiene una acidez bastante pronunciada, equilibrada con la madurez. Así consideramos que lo que hemos encontrado hasta ahora es una buena cosecha. Veníamos de el año pasado una cosecha un poco más complicada, con bocas mucho más ligeras, con acideces demasiado marcadas para la falta de estructura, y en 2015 nos hemos encontrado justo lo contrario. Pero non son os viños do ano. Entre as referencias presentadas pola adega, os catadores atopáronse elaboracións máis especiais, como viños con crianza en barrica ou sobrelías. Apostas que dende a Guía Peñín ven con bos ollos pola cantidade de posibilidades que abren para o consumidor. Muchas veces la gente se piensa, un vino del 2015, el año que viene ya no lo puedo tomar. Esta zona tiene la acidez muy alta, es decir, esos vinos permiten el consumo en años posteriores. Es decir, no por ser una añada pasada va a estar malo. Vamos a abrirlo, vamos a probarlo y vamos a ver qué cosas diferentes nos muestra ese vino. Porque eso es muy interesante, darle más tiempo a las botellas para que veamos esa complejidad, si cambia o no cambia, si evoluciona bien o evoluciona mal. Ao igual que as súas predecesoras, aquí hai unha porta máis que se abre para as adegas, facilitando que se dean a coñecer. Non en van está presente en máis de 20 países. Las bodegas deciden qué vinos son los que quieren incluir. Generalmente incluyen pues no solo los vinos que dedican al mercado nacional, pues sino también a mercados internacionales, ya que la guía la traducimos a alemán y a inglés y está presente en más de 20 países. Es una herramienta de compra para muchos profesionales y así lo entienden también los bodegueros. También tenemos una guía iberoamericana, que se llama una guía de vinos que hablan español, en el que incluimos México, Argentina, Chile y España. Es decir, una selección de los mejores vinos.
Es decir, eso también nos da ayuda, ¿por qué? Para ver un poco diferentes climas, diferentes zonas y al fin y al cabo estar más entrenados y estar mejor posicionados. Siempre que hemos ido a Argentina, siempre muchísimos bodegueros siempre nos hablan de las bondades que tiene Rías Baixas y el albariño en particular, de la variedad albariño, siempre hablan ellos porque es algo que les llega, muy difícil a veces llegar a esos países, pero Rías Baixas, con la comercialización internacional buena que tiene, llega a Argentina, Chile, México y la verdad es que tiene muy buena acogida. Coa vindeira edición na que aparecerán máis de 11.000 caldos, a Guía Peñín cumprirá 27 anos como unha referencia máis para os amantes do mundo do viño. Fermosa paisaxe, bo viño e excelente música. Estes son os ingredientes principais dos xoves de Kodax, o ciclo de concertos que a Adega Cambadesa celebra na súa terraza e que este ano cumpre a súa quinta edición. É un cartel que creemos excepcional e que creemos que cumple o que nos buscamos nos xoves de Kodax, que esa mestizaxe, esa poder ver diferentes estilos musicais e diferentes orixes musicais, pero sempre cun marcado orixe galego e cun pé na terra. Os concertos celebraránse os xoves dos meses de xullo e agosto. De Vacas serán os artistas que inauguren esta edición o vindeiro 7 de xullo. Seguirán Boiza, Amparo Sánchez Eico e Sole Jiménez e Teo Cardalda, que animarán o primeiro mes. En agosto serán Eladio e los seres queridos, Silvia Penide, José Mi Carmona e Tacón Gitano e Uxía e Javier Ruibal, os que leven a súa música ata a terraza de Martín Kodax. Este ano decidimos que a entrada, en vez de 5 euros, seña 6, e como sempre, a taquilla íntegra irá destinada a distintas organizacións en ánimo de lucro, cada unha delas unha organización distinta, que faremos público tamén os nomes desas organizacións pronto. As propostas son moi variadas. Algúns dos artistas farán un percorrido pola súa biografía musical, mentres que outros presentarán novos traballos. Nalgúns casos, a cita Martín Kodax estará marcada pola experimentación. Intentaremos pasar unha boa noite chea de música urbana, soul, feito aquí na nosa terra. Pensando o formato un pouco, porque un formato é un sitio que se prestaría mellor a facelo mellor máis en acústico ou bueno, veremos o que vaya surxindo. A verdade é que o estar aquí e ver así un pouco todo o escenario que temos detrás, queremos aproveitalo, non? Para que nos dé un pouco de, non sei, de maxia, de forza. Vamos a vir 2 pianos e 2 guitarras acústicas. Vou facer un repaso tamén polo resto do meu repertorio e arranxar algúns dos temas un poquinho pois a propósito para esa velada, para que nos demos unha volta por dentro de nós mesmas, de nós mesmos. Había moitos anos que eu tiña moitas ganas de traballar con un compositor extraordinario do sur, que hai moito tempo que non ven por Galicia, ademais, que se chama Javier Ruibal, e que é un dos compositores máis brillantes, eu diría, dos últimos 50 anos en Andalucía. Xa están a venda as entradas dos concertos do mes de xullo. Para mercar as do mes de agosto haberá que agardar ata o 1 de xullo. Poderán adquirirse na web da Adega Martín Kodax. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Repasamos máis a actualidade na sección das breves. A Agrupación Profesional de Viticultores Rías Baixas inicia a súa andadura con 200 viticultores asociados. A toda agora funcionaban cunha xestora que neste tempo captou socios, organizou cursos e buscou condicións económicas favorables para pasar a inspección de atomizadores. O seu obxectivo é ofrecer formación e información para profesionalizar o sector.
O Concello de Cambados recibiu 43 deseños que optan a levarse o premio do concurso de cartéis para a Festa do Albariño. Cultura pechou o prazo a finais da semana pasada, aínda que nestes días podería chegar algún por correo. O dato supón a metade das obras presentadas no 2015, algo que atribúen ao endurecemento das condicións para participar. Esta semana clausurouse a terceira edición do curso superior de sumiller profesional do Instituto Galego do Viño. A iniciativa formou a case un centenar de profesionais para dar resposta a unha necesidade existente en Galicia. Durante 9 meses e máis de 300 horas, os alumnos recibiron formación impartida por 50 expertos recoñecidos a nivel internacional. Xa está aberto o prazo de matrícula para o vindeiro ano. E coas breves rematamos o Orixe e Calidade desta semana, pero como sempre recorden que voltamos o vindeiro xoves para seguir informándolles de toda a actualidade do sector vitivinícola. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.